A arte invade Playdoc TV con 5 novos títulos, da danza á fotografía, pasando pola pintura ou o graffiti. Estas películas exploran as personalidades e obras de artistas de prestixio internacional. Annie Leibovitz, Unha vida a través da cámara, descúbrenos a intimidade e métodos da fotógrafa norteamericana a través da ollada da súa irmá Bárbara, que dirixe o filme. O documental fai un percorrido dende os seus inicios na revista Rolling Stone ata a actualidade. Leibovitz ten retratado a grandes iconas da cultura pop, como Leonardo DiCaprio, Bruce Springsteen ou Yoko Ono bicando a John Lennon horas antes da súa morte. Momentos inmortais dunha fotógrafa irrepetible. Máis enigmático é Banksy, artista gráfico popular polos seus graffiti, do que non se coñece a identidade. Exit Through the Gift Shop indagan neste misterio, magnificando a través dunha historia que se mostra como real, pero na que se intúen moitos elementos de ficción. Polémica no momento da súa estrea, veuse como unha provocación e dura crítica ao mercado da arte. Un filme de culto instantáneo, un engano fascinante. Iso é Exit Through the Gift Shop. Igual de provocador é o artista conceptual chinés Ai Weiwei. Baixo o lema Never Sorry, Nunca me desculpo, é famoso polo seu activismo político contra o réxime do seu país. A influencia destas dúas vertentes, a artística e a máis combativa, é no que se centra o filme que se engade ao catálogo de Playdoc TV. A cinta é unha importante testemuña do que está a acontecer na China actual, o incluir a outros compañeiros de xeración de Weiwei que o apoian na súa loita. Outras dúas propostas privilexian o valor estético da obra filmada. Rodadas dun xeito preciosista e minucioso, Pina e o caderno de barro dan a coñecer os traballos da bailarina Pina Bausch e o pintor e escultor Miquel Barceló. Pina, gravada originalmente nun esplendoroso 3D polo prestixioso director alemán Wim Wenders, trasládanos literalmente a unha posición privilexiada entre os bailaríns nas representacións das obras de Bausch. Cada xesto e movimento queda recollido con enorme beleza, nun filme que destaca sobre todo pola súa potencia plástica. Na mesma dirección vai Isaki Lacuesta en O caderno de barro. O filme rodouse en colaboración co propio Miquel Barceló no seu obradoiro de Mali, no que pasa longas temporadas compoñendo a súa obra. A película documenta o proceso de creación da performance Pasodoble, capturando tamén o impacto que ten na poboación local a chegada dun equipo de cinema á aldea onde reside Barceló. Estes 5 documentais súmanse a un catálogo cada vez máis extenso en Playdoc TV. Senta no sofá, cóllote un mando de R e elixe. Goza de grandes títulos do cinema independente 365 días ao ano en Playdoc TV.